Partido Popular, Partido Socialista, sí, presento aquí está a candidatura de Aurentino Alonso e, polo tanto, o que cumpre despois tras a renuncia de eu mesma como concelleira de Cultura e segunda teniente de alcalde e número 2 de esa lista que concorreu as últimas eleccións, polo tanto non podo concorrer como candidata. Aquí está a presentación de Aurentino Alonso como candidato e o que procede é a votación. Votos a favor da candidatura de Aurentino Alonso para a alcaldía do Barco, votos a favor, votos en contra, abstencións. Pois logo non queda outra máis que proclamar a Aurentino Alonso por 9 votos a favor, 3 en contra e 4, neste caso, abstencións, como alcalde do Concello do Barco de Valdeorras. Noraboa, alcalde.